Sí, señor, hai que estar de pé. Sabedes por qué? Porque hoxe, nenos e nenas, estamos aquí para cantar. Sí. E tamén, nenos e nenas, estamos aquí todos xuntos para bailar. Ui, como me gusta. 1, 2, 3, a ver as palmas arriba. Sabe saltar así. Estamos todos, imos comezar. Que ven xuntos, ímolo pasar. Ti só tes que cantar e bailar. Seguro que sabes. Imos comenzar. Rapaces, tendes que cantar comigo. Oh. Para papá. Porom pom pom. Estades listos? Vai coa música, ¿Sí? Aí vamos, 1, 2, 3, oh. Cantades fenomenal. Para papá. Isto é genial. Porom pom pom. Isto é espectacular, xa está listo, sabedes cantar. Que ben que sabedes cantar. Pero que dixemos tamén? Que había que saber, vai? Sabemos dar palmas, a ver. Chu. Sabemos saltar. Sabemos saltar a pata coxa. E así pa diante, pa atrás sabemos. Ui, que difícil. E sabemos dar voltas, así, xirar. Perfecto. Vai coa música, estades preparados? Estades preparados? Estades preparados? Pois moi atentos, 1, 2, 3, bato palmas e tamén podo saltar sobre unha perna, pa diante e pa atrás. Xirar e xirar, todo listo, sabedes bailar. Pois aí vai, contamos, 1, 2, 3, oh. Cantades fenomenal. Para papá. Isto é genial. Porom pom pom. Isto é espectacular. Xa está listo, sabedes cantar. Sobre unha perna, pa diante e pa atrás. Tamén podo xirar e xirar, todo listo, sabedes bailar. Arriba! A ver así as mans. A ver agora así. E agora así, mirade así. Hai que facer así. E agora outra vez. Así as mans arriba.